A Feira Náutico-Pesqueira Expomar abriu as súas portas en Burela. Máis de 100 expositores e 300 marcas participan nesta mostra na que se expoñen as últimas novedades do sector pesqueiro. Se presenta con moitas máis marcas representadas, con moitos máis variedade dentro dos expositores e con máis novedades que realmente é o que nos interesa ao sector, o sea, que dicirche, ao sector o que interesa é que está sucedendo dentro das novas tecnoloxías, dentro dos novos motores. Novos motores de gas, sistemas de eficiencia para a pesca do palangre ou de comunicación de banda ancha para os buques. A innovación chega tamén ao mundo do mar da man das principais firmas e fabricantes vinculados ao sector. Es la primera vez que exponemos, lo que traemos son diversos sistemas de iluminación, comunicaciones y de sistemas integrados de alarmas, que es un poco lo que hacemos. Neste caso, sistemas de alarma de accidentes. Se cae el hombre, el compañero lo ve, pulsa, la zona nos sale en el display, se activa una advertencia lumínica y sonora. Cuando se recupera la persona, se vuelve a la posición inicial, se reconoce dicha alarma, queda la advertencia lumínica y sonora, silenciamos para que la tripulación esté tranquila y rearmamos el sistema. Os sistemas de optimización das tecnoloxías da comunicación para os buques tamén son outras das novidades que se presentan na mostra. A gran novidade é un equipo de tarifa plana que é un sistema KVH, mini VSAT, donde abarata moito, digamos moito, que son as comunicacións e dá lugar a poder ter internet no mar, é dicir, WhatsApp e demais cousas. Esta antena, que ten uns 40 cm de diámetro, teóricamente é unha antena pequena para ser de telefonía satélite, e isto sería o rack que levaría para o funcionamento. A parte disto, levaría un teléfono inalámbrico e as comunicacións irían directos ao ordenador. Este ano, Expomar tamén ofrece a posibilidade de facer degustacións de produtos pesqueiros. Hemos hecho una apuesta clara por los platos preparados. Ya teníamos fabas con pulpo de aquí de la zona y este año presentamos Haciendo Bonito. Teníamos que presentar un bonito en una buena salsa de tomate natural que sigue en nuestra línea, ningún aditivo, todo hecho como en casa, y un marmitaco, pero un marmitaco con patatas gallegas. Abrir novas canles de negocio é outro dos obxectivos da mostra. Durante os 4 días, empresarios manterán reunións con representantes pesqueiros do estranxeiro. Queremos desarrollar el sector marítimo portuario, la economía marítima. Entonces, hay muchas oportunidades ahora en Cabo Verde, en este sector, y queremos presentar los proyectos a los privados, ¿no? En el sector de la pesca, del turismo, de reparación naval, del bunkering. Son sectores que están desarrollando ahora en Cabo Verde. Ademais de escaparate comercial, durante os 4 días de mostra terán lugar xornadas técnicas e informativas que supoñen un punto de reunión ineludible para os profesionais.